Eu son un SDG no Xalo. Non sei se definitivamente, pero están como vallados. Bueno, buenas tardes. Antes de nada, bienvenidos a la Casa de Hábitats, la casa vuestra. Hoy siempre me alegra ver las caras que ya venimos viendo en otras actividades, pero sobre todo las caras nuevas, por lo cual bienvenidos. Hoy tenemos una jornada más de nuestros encuentros naturalistas, espacios de divulgación ambiental en los que intentamos integrar a diferentes expertos en diversas materias para comentar temas sobre medio ambiente. Y hoy damos un pasito más allá, hoy vamos a hacer una jornada dual, estamos aquí, un pequeño público en nuestro local para hacer esta tertulia y al mismo tiempo estamos transmitiendo en directo a través de las 4 redes sociales que tenemos, desde Facebook, Instagram, Twitter y YouTube, con lo cual bienvenidos a todos los que nos estén escuchando también a través de su casa. Para aquellos, sobre todo, que estáis a distancia, podéis participar igualmente en la charla de hoy. Lo que sí será a través, haciendo vuestras preguntas en los chats de estas mismas redes sociales. Después, el compañero Damián, que estará hoy de moderador con nosotros, será el que dé paso a esa ronda de preguntas. No tenéis que esperar al final a enviarnos, las podéis ir escribiéndolas a lo largo de la intervención de los compañeros que tenemos hoy con nosotros y se leerán al final y responderemos en la medida de lo que el tiempo nos permita, tanto a los que nos lleguen a través de redes sociales como a los que tengáis desde aquí, desde el local. Deciros también que después quedará en el repositorio de YouTube para que no la pueda escuchar en directo, la pueda volver a escuchar después, cuantas veces quiera. Y nada, suscribiros si queréis para las futuras charlas que podamos ir teniendo, daros las gracias de nuevo, la bienvenida. Las gracias, por supuesto, a todos los ponentes que hoy, la verdad, da gusto ver 6 sillas aquí sentadas. Y, Damián, gracias a ti. Hoy te toca una tarea dura, digamos, y te dejo aquí la labor de presentar aquí a los que nos acompañan. Gracias. Moitas gracias, Andrés. Pois nada, boas tardes, os presentes, boas tardes aos que nos escoitan online. Para mí, desde logo, é un gustazo ser moderador deste faladoiro sobre a Ría do Burgo. Quero decir que, ainda que sexa Hábitat o que auspicie, digamos, este encontro naturalista especial, ten a colaboración do colectivo das Pedras Galladas, que é unha asociación de Culleredo, e da Sociedade Galega de Historia Natural. Digamos que, evidentemente, este faladoiro sería imposible, bueno, aparte, evidentemente, por todos os compañeros de Hábitat que están poñendo todos os medios técnicos, este despregue sen precedentes na historia de Hábitat, isto sería absolutamente imposible sen os relatores, as relatoras que temos aquí hoxe. Estes convidados, estas convidadas están, pois, un poquinho unha pequena representación de todo o universo humano que orbita alrededor da Ría do Burgo. Hai diferentes perfís, diferentes vinculacións coa Ría do Burgo ou coa cunca do río Mero. E penso que as súas visións son suficientemente ricas ou suficientemente diversas como para facermos entre todos e todas un faladoiro interesante, sobre todo aproveitable. Mais aínda nun momento tan estratégico, tan crítico para a Ría do Burgo como que estamos vivindo agora. Non sei se sabedes, por menos os que están aquí presentes quizás o saiban, o público quizás tamén, que se ten licitado unha dragaxe da Ría do Burgo para, digamos, librar unha primeira capa deses lodos que cegan parcialmente os bancos marisqueiros. Se ben, existe unha certa controversia, moderada controversia acerca da conveniencia de facer esta actuación, ou polo menos de como facela. Isto, pois, penso que pode estar presente en alguna das conversas que vayamos tendo, algunas das intervencións que vayamos tendo, está ben telo presente, pero a Ría do Burgo non solamente se limita a dragaxe, que está ahora mesmo tan mediática, senón que ten unha historia natural, unha historia humana realmente interesante, vale? Entón, pois, se me permitides, eu como moderador vou dar paso aos diferentes relatores que nos van a contar un pouquiño das súas visións sobre a historia natural e a historia humana da Ría do Burgo. Eu, así de primeiras, podo facer unha primeira quenda rápida de presentacións. Temos Carlos Silvar, que é ilustrador, que é membro da Sociedade Galega de Historia Natural. É unha persona que é clave no naturalismo galego
non somente por propiciar que moitas das guías de identificación de fauna e de flora editadas en Galicia foran ilustradas por él, senón tamén porque o seu labor activo en favor da natureza galega pois derivou en moitas das actuacións máis brillantes, máis exitosas ao longo da historia da Sociedade Galega de Historia Natural. Esta asociación é responsable da principal alegación contra a dragaxe, polo menos compre así sublinhalo. Ao seu carón temos a Xandre García, que é divulgador ambiental do medio mariño, ten unha vinculación tamén profesional coa Ría do Burgo e, aparte, é un activo membro do recén constituído Colectivo das Pedras Galladas. Penso que a súa visión tamén neste caso, a cabalo do medio humano e do medio natural da Ría do Burgo pode ser realmente interesante. Alba Trueba é doutora bióloga, é doutora en biotecnoloxía, está moi vinculada a Cunca do Río Mero por cuestións de familia, aínda que ten estudiado, traballado de investigación arreo do mundo, pois penso que ten unha visión, aparte, persoal, sobre o que é o Río Mero, sobre a Ría do Burgo, pero tamén un profundo coñecemento de algo que penso que é crítico que todos barallemos, que son os diferentes tipos de contaminación que asexan ou que afectan a Ría do Burgo. Penso que ela, por menos, dá unhas pinceladas acerca de que a contaminación, que fontes de contaminación hai, e isto enriquecido por súa experiencia persoal no Río Mero, que é basicamente o río que forma a Ría do Burgo. Teresa Ramiro, a mariscadora, sei que tamén me aficionaba a poesía, pode ser tamén un poeta, tamén estivo vencellada coa confraría, e aparte, por lo menos a conversa que tivemos antes con ela, xusto antes de empezar este faladoiro, é, desde logo, unha excelente conversadora, ten un coñecemento absolutamente enciclopédico da ría, un coñecemento casi milimétrico, pódese decir, da ría, sí. Se consideramos os seres que aí viven casi milimétrico. A ver, podía ser moito máis se non houbera tanto fango polo medio. Pero, bueno, desde logo a súa visión hai que tela en conta, porque ela coñece a pé, o día a día da Ría do Burgo e despois vamos falar un poquinho diso. E despois está Antonio Sandoval, que é ornitólogo, divulgador ambiental, escritor, moi polifacético, pero sempre con ese fío, sempre ligado coas aves, sempre está aí a figura das aves, e desde logo este foi o principal leitmotiv do blog que Aves de la Ría do Burgo, que é o decano da blog ornitoloxía a nivel español, se non me equivoco, desde 2010, se non antes, 2010 pode ser. Entón, é unha figura imprescindible no coñecemento, neste caso, da realidade do medio natural da Ría do Burgo, especialmente con este grupo que son as aves, que son tamén as miñas predilectas, así que decilo, e que son excelentes bioindicadoras da saúde dos ecosistemas. Despois vamos falar un poquinho delas. Falta unha persoa, se vedes a lista de relatores, Jessica Méndez, que tiene un pequeno percance, non grave, afortunadamente, hoxe, excusou a súa asistencia. Por lo menos, deixalo aquí claro, que foi por causa de forza maior, pero digamos que a figura de Jessica Méndez, que é concellada de Participación Cidadá, Medio Rural do Concello de Culleredo, considerámola moi interesante porque podía pulsar as sensibilidades da cidadanía do concello que ten máis litoral da Ría do Burgo en relación coa ría. Entón, bueno, vamos a ver se entre todos podemos, bueno, evidentemente non se pode suplir o 100% o que podía aportar Jessica, pero sí a ver se podemos quedar con un puño do sabor da participación cidadá neste sentido. De acordo? Aquí a primeira parte da miña chapa. Vamos centrarnos no título do faladoiro, pasado, presente e futuro da Ría do Burgo. Vou comezar por ti. Hola. Mira, vouche pedir dúas pinceladas, así de primeiras. Gustaría que nos comentases a todos os ouvintes e a todas as ouvintes un puño a tua relación coa Ría do Burgo, histórica, a un recordo que podas ter pretérito, e a seguir como se enlaza isto coa tua relación presente coa Ría do Burgo. Vale? Bueno, é un pouco xeral, que se diría. Algo tardío, sí, porque eu veño a vivir a Coruña no ano 81 e traballaba nas cerámicas do Castro.
o autobús nos pasaba por ali na primeira ruta, había daquele autobús de empresa. E digamos que o meu primer contacto é visual porque pasaba pola zona, pero nesa época empecé, bueno, a ir algunha vez, tampouco e que fora con nin asiduamente, ni nada, sino de unha maneira esporádica, polo tema de que, bueno, naquel momento aínda que ser unha ría moi urbanizada, non tanto como agora, non? Ainda había unhas masas un pouco máis grandes de xunqueira. Eso antes da construción do paseo marítimo. Eso 80, decías, non? Sí. Sí, o primeiro 81, a parte de... E entonces, pois, bueno, pola curiosidade esa de ir por ali e tal. Pero xa digo, tampouco foi dunha maneira moi asidua, non? Tiña máis a zona de Campeón de Sesebre e Ese era o Bandallo, non? Tiraba... O sea, o favoritismo iba máis cara a Cesebre o Bandallo como lugar para observación da natureza, pero non para a ría do Burgo. Non especialmente ali, xa digo, si fun alguna vez, pero bueno, me daba máis para patear e para facer... Naquela época facía bastante fotografía en Jaime e estas cosas, entonces me daba máis xogo o Cesebre ou o Bandallo, e entonces pois solía tirar un pouco máis para ali. Entón, a imaxe que tiñas ti era basicamente pasar co autobús de transeúnte, sí. De transeúnte, había digamos, ese elemento industrial que vai estar planeando, non? Todas as intervencións, o pasado industrial da ría do Burgo. Como era ese pasado industrial? Sí, bueno, o sea, estaba o mamotreto da... Non recordo se a Cros ainda estaba... Non me acordo. O sea, si recordo o mamotreto que estaba ainda sin desmantelar. E o da... o a aceiteira tamén. A Bufe, o da... Sí, que estaba máis por aí. E, bueno, un pouco como realmente donde... a partir de Culleredo, o sea, de... Bueno, a zona onde está ahora o da Río, esa urbanización, esa... Sí, bueno, había o límite de Fontecullero, o límite entre Coruña e Culleredo, sí. Tal e cual, ¿no? Un pouco lleva, o bus iba bordando todo, entonces, que collía de compañeros, ¿no? E atravesar a ponte e todo eso. Entón, bueno, digamos que era a primeiro momento en que tamén me gustaban os temas históricos, arqueolóxicos e demais, non? E me gusta. E, bueno, estaba ali a igrexa do Temple e tal, entón tamén me... Inspiraba tamén. Porque a eso... curiosidade de conocer, non? Sí. Bueno, aparte tamén está este patrimonio arquitectónico, evidentemente a ponte do Burgo, unha auténtica xoia, tamén unhas diferentes igrexas que están xusto na parte do fondo da ría. Isto, claro, cos anos tamén houve unha evolución da tua relación co Río do Burgo, pero digamos que hai aquí unha cousa que é importante que como a organización a que pertences, a Asociación Galega de Historia Natural, pois artellou estas alegacións, que podes contar algo máis sobre iso, como se viviu, quen participou, como foi? Sí. Porque isto, se non me equivoco, isto é 2014, da nota de prensa. Sí, cando sai todo o tema dos dragados e tal, home, pois, un pouco coñecíamos, pois, que había un sosteral, que o problema, sobre todo, da contaminación, o que preocupaba era o tema de que elementos contaminantes que neste momento están inertes porque hai capas de lama de décadas, non? Da Cros e todo isto, que co dragado se volveran poñer en circulación. É moi fácil e seguramente vai pasar, porque é moi difícil que no dragado non haxa escapes, non? Isto é como o trasego
do petróleo nos pantalás. Claro, sempre hai algo, sí. E entonces posiblemente se vai volver a poñer en circulación metales pesados que agora están clausurados, inertes e tal. Entonces, un dos temas que tamén preocupaban, non? E entón, de feito, as alegacións foron nese sentido. Unha, que se vai destruir a pradeira de Zostera Norte. Explica para o público que a mí non sabe que é a Zostera. Bueno, para que entendades facilmente, seguro que coñecedes a poza idónea do Mediterráneo, que forma pradeiras moi extensas. Isto sería o equivalente atlántico, non? Hai dúas zosteras, a Zostera Norte, que é pequeniña, non chama a atención moito porque son como uns fíos, non? Prácticamente. Son plantas, non son algas, son plantas. Son plantas, non son algas, exactamente. Pero que ten a característica de que viven no fondo do mar, non? O sea, algo moi curioso. E despois hai a zostera marítima, pero que non hai na ría porque busca máis profundidade, digamos. Por exemplo, en Salas e hai as dúas. E cal é a importancia da zostera? Pois que é un hábitat moi importante como refuxio, alimentación e cría de moitas especies que incluso son importantes para comercialmente, non? Desde a xiba a moitos peixes que poñen os seus ovos neses espacios ou a súa zona de refuxio cando alevís, etc. Entonces, claro, bueno, están protegidas e a alegación evidentemente iba no sentido de que se o eliminas de aí estás empobrecendo toda a biodiversidade da ría e ademais estás afectando tamén a todo o sistema económico do pesqueiro, non? O sea, se unha zona de cría da alimentación e tal, pois estás privando de... E eso por un lado, non? E, bueno, o da zostera era unha das alegacións, un dos puntos que nos calegamos. Ao parecer, o que teñen pensado é trasplantar, pero, bueno, polo que estuvemos vendo, hai experiencias nese sentido que non dan o resultado, non? Con cal é moi difícil que se poda recuperar se se destruye. Seguramente non se vai perder. A mellor co tempo, pois volverá, pero... Outra parte das alegacións era dos valores naturais en relación cos aves invernantes e demais. Eso vamos a falalo con Toñete, se te parece. Damos paso ahora, seguimos falando despois contigo, damos paso a Xandro. Ti vives en Culleredo, entón o que ti podes pulsar tamén un pouquiño, non sei, unha vivencia ahora moito máis cercana da ría, o sea, de día a día, pero imagino que terás tamén a túa primeiro recordo, a primeira semblanza da propia ría do Burgo. Contanos algo, danos unha pincelada dese pasado e, sobre todo, unha ou dúas pinceladas do presente. Bueno, pois non lembro exactamente cando foi a primeira vez que vin a ría do Burgo, pero deu ser eso en torno ao 92, 93, que foi cando me viñen a vivir para Culleredo. Eu tiña por 11 anos, 12 anos, e debeu ser, o primeiro que lembro estar remando na ría, porque eu remaba daquela en canto me viñen a vivir para aquí, me metí no Club de Regatas de Perillo e estuve como 10 anos, unha cousa así. Entón, bueno, teño remado moito nesa ría e un dos primeiros recordos foi a primeira vez que saía nun barco de banco móvil que se chama Skiff, que é un remeiro con 2 remos, e iba só no barco e estaba chegando á Ponte do Burgo e se me soltou un remo, plum, e me din a volta, quedei totalmente empapado, tuve que sair pois a través do fango, subirme no barco e volver remando para Perillo.
E despois, bueno, eu fixen bioloxía mariña, daquela non sabía, bueno, eu sabía que quería ser biólogo, pero non tiña os coñecementos que teño agora. E eso, fai un ano empecé a traballar na cofradía, son o guardapesca da ría, entón estou encima da ría pois todos os días. E a miña sorpresa foi cando viñen a vivir para aquí que estaba chea de vida, que a ría está un mogollón de invertebrados, eu son especialista en invertebrados mariños e me sorprendeu a cantidade e a diversidade de invertebrados mariños que hai na ría. Que grupos son especialmente diversos dos invertebrados? Tamén para ilustrar así os moluscos, bueno, aparte, o sea, hai moluscos comerciais que se explotan comercialmente e hai outros pois, que ou non se explotan comercialmente ou dentro da ría non hai a suficiente cantidade como para explotalos. Pero, por exemplo, arolas, sabes o que son as arolas? Chámanlle mexarela ou navallón tamén, que é máis parecido a unha ameixa, pero chegan a ter pois, un tamaño así, máis ou menos. E, ostras, cando vin eso, dixen, en serio, na ría do Burgo e estas cousas, que a imaxe mental que tiña daquela era dunha zona, pois, eso, industrial e xa de merda, falando rápido, e, sin embargo, pois, eso, me sorprendeu a diversidade que hai de animais na ría. Tes feito tamén as inventarios, non sei, poliquetos, ou por non ter algunhas nocións, ou de cagulos e demais? Non o fixen, digamos, estrictamente, pero 40 especies por aí, sí, debo ter controlado, máis ou menos, de invertebrados. E despois sin meterse en vegetais, en algas e cousas desas que xa non entendo tanto. E aparte desa diversidade, o sea, por metro cúbico de intermareal, imagino que haberá unhas cantidades tremendas. O sea, non sei se fixetes catas ou subeches de alguén que fixera catas de... Non tiene ningún estudo, é curioso, pero non accedín a ningún estudo así máis ou menos reciente da diversidade. Pero, vamos, no intermareal é cuestión de poñerse a mirar, pero non só o mexilón, porque se abres as piñas do mexilón aí vas a topar, pois, anfípodos ou litorinas, minchas e cosas destas. Hai mogollón de especies. E ti como gardacostas, imagino que evidentemente... Gardapesca, perdón. Disculpa. Terás, imagino, todos os teus informes, non sei se son diarios ou semanais, imagino que terás algún tipo de perfil de... Non quería chamar infractor, o sea, así, pero por lo menos... Que nos podes contar deso? Bueno, pues hai como 5 ou 6 persoas habitualmente, por non dicir todos os días, que se dedican a ir furtivamente á ría. E hai como 2 perfiles. Uns que son xente que ten poucos recursos e que atopou aí pois unha fonte de ingresos, pequena, pero é unha fonte de ingresos diaria para eles. E despois hai outra xente que o fai máis por ganar uns cartos. Nas épocas de boas mareas, pois vai á marea e fai uns cartillos. Pero sí, hai eso, en torno a 5 ou 6 personas que están habitualmente na ría. Imagino que, evidentemente, para xente que son máis cadores legais e demais, eso supón, o sea, que digamos, que lle quitan rendemento a labor diaria desas persoas, ou quizás a mellor empeza a haber impacto realmente na economía legal se eso fora máis constante ou de máis cantidade de persoas. Como ves eso? Eu penso que sí, non podo dar datos, pero penso que sí que lle resta, claro. Estamos falando de xente que non cumple nin tallas, nin cupos, nin horarios, nin nada. O sea, fan o que lles dá gana. Eso é a lei da selva, como quen dice. E entón, eso ten que restar, claro, a productividade da ría. Sí, por suposto. Aparte, eu estaba falando eso dos que teñen esa necesidade, dos que non teñen outro tipo de ingresos, pero aí despois, pois, xente que vai a lucrarse e esos arrasan con todo, vamos. E artes prohibidas e de todo, sí. E artes prohibidas, imagino que máis cara a zona de Santa Cristina, cara fora, non? Ou tamén dentro... Non, me refiro a que usan, por exemplo, o raño. Que usan raño. Claro. Se meten onde lles dá gana co raño. E outras molestias ou que teña a ría, que te tiñas documentado... Tides gardapescas, imagino que haberá tamén pescadores, caña ou... Sí, é habitual. Os pescadores é habitual verlos, sobre todo os fines de semana,
E bueno, pues, eso foi unha das cousas que máis me sorprendeu, que estaban a pescar lubinas e sargos e doradas, e que na ría pois había eso, sollas e cosas así. E non me imaginaba que andaba xente a pescar lubinas dentro da ría do Burgo. E é certo, eu teño visto, sí. E algunhas non pequenas. Ostras, non está mal. E así, por último, así para que podas apuntarte como habitante de Culleredo, como veciño de Culleredo, como pulsarías, isto podía resolverlo Jessica perfectamente, pero digamos, a relación dos teus veciños coa ría do Burgo. Que parece a ría do Burgo? Un sitio onde, non sei, solazarse ou como Un ven? sitio onde pasear. Solamente. Eu penso que sí. Hai algún pescador, pero hasta non hai moita xente que pesque. A maioría dos veciños de Culleredo utilizan a ría para pasear. E, bueno, habrá xente que teña un barco e vai unha vez pola ría, pero, vamos, é unha zona de lecer para xeneralizar, vamos. E o paseo marítimo como Sí. pedra angular. Sí, sin dúbida. De feito, saindo do paseo marítimo, a xente non ten ni idea, vamos. O sea, quero dicir, antes de entrar estábamos falando da microtoponimia da ría e tal, e a xente te dá referencias da ría, pois, no paseo marítimo está, pois, onde o botánico, onde a residencia da ría, ou por aí, pero non, fora dese entorno non hai referencias, nadie te dice eso, as maruxas ou carnicero. Claro. Sabe xente que, bueno, Eso como sabe Teresa xente que efectivamente... que é usuaria do mar, usuario, que vai a pescar e vai ao carnicero. Claro. Esa xente sabe, pero se non é difícil. En xeral, ahora sí, por último, hai boa predisposición dos veciños para que se faga a dragaxe, piden como unha reivindicación necesaria e inmediata, como... A ver, eu penso que sí, que a xente entende que o dragado se ten que facer. Sí. Despois, bueno, eu unha época que defendía que non se fixera nada na ría do Burgo, pero entendo que hasta certo punto é necesario un dragado, pero, bueno, podemos entrar no debate despois de si este é o mellor modelo, non, de dragado, o mellor que se pode facer. Pois moitas gracias, Xavi. Hola. Pois o mesmo, pero neste caso ti tes, Alba Trueba, ten unha relación coa ría do Burgo máis tangencial, porque ti tes unha relación con Meixigo, con Cambre, que está preto do río Mero. Aguas arriba. Contanos algunha vivencia que tiveches ti, neste caso, claro, do río Mero, que se emboca na ría do Burgo, pero a ver se podes, a medida que o naces co presente, aproximarte cada vez máis á ría do Burgo. Vale, pois, bueno, sí, a verdade é que a miña relación, como xa estamos dicindo, é máis co río Mero, que o que desemboca na ría do Burgo, porque, bueno, temos unha casa familiar en Meixigo, que é unha aldea pequeniña de Cambre, bueno, a miña avoa era de Cecebre tamén, entón, bueno, digamos que máis a zona dende o Encoro ata a ría do Burgo. Eu, pois, a verdade é que teño pasado moitas horas no paseo fluvial, bueno, para arriba e para baixo, cando era pequeniña, e os meus primeiros recordos de ver, pois, por exemplo, un martín pescador, pois foi ali no río Mero, de ver os zapateiros flotando na auga, nos meandros, bueno, penso que aí, neses paseos, foi un pouco onde me despertou a curiosidade polo mundo da bioloxía e posiblemente tivo moito que ver con que despois eu rematara estudiando bioloxía e, bueno, traballando no que traballo. O sea, Clara, que traballas? Bueno, sí, eu na actualidade traballo en microbioloxía aplicada para a depuración de augas residuais, principalmente en plantas depuradoras de augas residuais, pero tamén, bueno, tamén temos feito algún traballo en augas subterráneas para eliminación de contaminantes da auga utilizando propiedades de bacterias, principalmente. Que foi tamén o teu tema principal da tua tese de doutoramento, se non me equivoco. Sí. E, bueno, isto tamén, pois, vai un pouco xa máis ligado quizá coa problemática, bueno, dos lodos e da acumulación de toxicidade que hai na ría do Burgo por causa dos diferentes vertidos que históricamente tiveron lugar con diferente natureza, claro, porque, bueno, como xa se comentaron algúns puntos, non, de vertido, por exemplo, a Lacrosse, que creo que, bueno,
sabemos todos que era unha fábrica onde se producía sobre todo fertilizantes, con materias primas que viñan, por lo que teño lido, principalmente de Marrocos, que se producían fertilizantes para uso regional, pero, bueno, claro, todo o material que non era útil para o fertilizante, todos eses restos, pois, eles perdían directamente sen ningún tipo de depuración cara á ría. Entón, pois, sobre todo, principalmente, metais pesados, que teñen unha toxicidade moi elevada. Tamén para o público, explica un poquinho que son os metais pesados, exemplos, e, sobre todo, que toxicidade nos pode producir a nós, os humanos. Bueno, depende moito exactamente de que metal en concreto, pero, bueno, en xeral, claro, son elementos que realmente son necesarios para a vida. Nós necesitamos, por exemplo, o cobre, é imprescindible para o bon funcionamento dos glóbulos vermellos. Sen embargo, cando acadan unha certa concentración, que non é moi alta, empezan a ter efectos sobre o sistema nervioso, o sistema inmune, poden producir cancro, bueno, claro, non solamente en humanos, senón tamén en mamíferos e outros membros das cadeas tróficas. Pero sí, digamos que non é un valor moi alto necesario para que produza efectos moi graves. O mesmo, imagino, o mercurio, o cadmio, todo isto tamén máis do mesmo, o sea... Sí. Eso, claro, son contaminación por metais pesados, pero realmente a ría chega outro tipo de contaminantes, de moitas fontes. Que nos podes decir diso? Sí, tamén hai outro grupo grande de contaminación que ven das augas fecais, que tamén, pois, directamente verteuse durante moito tempo augas fecais sen ningún tipo de tratamento previo, e a día de hoxe todavía hai zonas onde non está separada a corrente de augas pluviais da corrente de augas procedentes das casas. Entón, en momentos puntuais onde chove moito, desbordan as alcantarillas e, bueno, todo eso remata nas rías sen pasar pola depuradora, por exemplo. Eso ten unha componente química, non? Esas augas teñen compostos químicos que tamén son tóxicos, pero o principal aí, digamos, que é a contaminación microbiolóxica. Que, bueno, penso que todos temos escuitado falar moito das coliformes fecais, non? Que son esas bacterias que viven no intestino humano e bueno, que producen enfermedades gastrointestinales, pero tamén, por exemplo, na ría do Burgo tense detectado en bivalvos diferentes virus humanos, por exemplo, hepatitis A, hepatitis E, norovirus, en niveles bastante elevados, que tamén é consecuencia disso. Un pouco de todo. Un pouco de todo. Hai outra parte tamén, bueno, non sei se chamalo contaminación, por lo menos alteración do medio, por lo menos por lo que estiven vendo que hai un arrastre tremendo de sedimentos do río, aparte que é moi irregular, asociado coa presa de Cecebre. Podemos comentar algo disto, destes sedimentos? Supoño que cando abren comportas, que aquelo ocasiona turbidez, como nos podes ilustrar isto? Sí, bueno, ao meu entender, si son eses momentos nos que abren as comportas a tope, de repente un caudal tremendo de auga que revoluciona todo o fondo do río e arrastra unha cantidade moi grande de sedimentos cara á ría. Que, claro, nun río que non estivera intervido polos seres humanos, pois este desplazamento sería moito máis lento no tempo. Isto, claro, tamén ten un efecto de arrasar, non, co fondo do río e perturbar totalmente os ecosistemas, claro. Tenho aquí unha nota, tenho aquí unhas chuletas que me viña ser un dato que podría mellor poder apoiar isto. Hai un informe do Instituto de Investigacións Mariñas que depende do Consello Superior de Investigacións Científicas que comentan que o río Mero chega a depositar ao longo de todo o ciclo anual ata 1 centímetro de lodo en toda a ría. Entón, isto estamos falando de que son moitos centímetros, moitos anos, que, claro, parte destes centímetros son movidos polas diferentes mareas vivas e demais, pero moito queda tamén, moito queda pousado durante X tempo e acaba originando casi como unha lasaña de sedimentos que acaban contribuindo a que o problema dos lodos sexa cada vez maior.
non sei se a mellor tes mirado algo o tema da dragaxe, antes comentaba Carlos con acerto que evidentemente podría haber un problema a hora de que eso se remenxa, se poda poñer en suspensión. Non sei se todos os contaminantes se poden poñer en suspensión ou non, ou como ven eso? Sí, aí, bueno, ata onde alcanza o meu coñecemento do plan de dragaxe, eu, bueno, comparto un pouco a súa opinión, porque penso que agora mesmo está contido en ese material, porque por propiedades físico-químicas tende a absorberse aos lodos, e sobre todo onde hai restos de materia orgánica, os metais pesados quedan aí retidos, digamos, como unha especie de esponxa. E claro, no momento no que se remexe todo eso de vez, pois, bueno, si eu teño as miñas reservas de que vai rematar no caudal de auga e dispersándose ao final. Eso tamén, imagino que orixinar parte deses contaminantes, turbidez na auga, eso pode, ao mellor, aumentar os niveles de coliformes ou ponos agravalos ou ponos que perpetúen máis no tempo? Podría ser posible ou como se comportaría ali nese sentido? Sí, bueno, eu penso que o tema da turbidez tamén pode afectar moito pois, ao alcance que tenga a luz para chegar ao fondo da ría, non? O tema da fotosíntese que poden facer as microalgas que se vería afectado. Entón, ao afectar a fotosíntese, pois temos un menor aporte de oxígeno, ese esgotamentos de oxígeno pois, tamén podría ser un efecto final de toxicidade nos peixes e, bueno, en todo o que consume oxígeno, parecido a unha eutrofización, ao final. Eso, claro, eso está falando da dragaxe, pero o que pasa é que habría que solucionar tamén o tema dos verquidos de fecais e demais. Tíes da opinión que iso está solucionado, dista moito de solucionarse? Como ves o tema da depuración? Estáse facendo ben? Estáse facendo mal? Estánse facendo cousas, pero ao meu entender insuficiente. Insuficientes ainda. Sí, creo que sería moi crítico que houbera unha separación de augas pluviais e de augas procedentes das casas. Como marca a lei, por suposto, na lei de régimen local, que non se fai, que depuradoras tampouco hai. Por que depurador hai? Na Ría do Burgo. Non sei se hai... Perdón, Eso podemos deixar para delante, pero ese apuntamento ve moi o pé, o sea, deixámoslo... Non podo. Dejamos que entró en tiempo. No, evidentemente todo o tratamento das augas residuais de toda a área metropolitana da Coruña está moi centralizada na depuradora de Bens. Aí, digamos que todo isto se ten que entender como unha cosa moitísimo máis complexa que ultrapasa todo o universo da ría do Burgo, pero de todos modos o que está apuntando ela é que tamén hai, imagino que habrá contaminación difusa tamén en toda a cunca do río Mero. Eso non sei se tes coñecemento de aldeas que se teñen ben os saneamentos, se dependen de pozos negros ou de se teñen a rede alcantarillado en bo estado, non sei como, que nos podes comentar ti? Bueno, o ti. Eu iba a dicir que no tempo que levo traballando na ría denunciamos a cofradía dous vertidos, un que era unha tubaxe que estaba rota e outro que foi unha conexión que fixeron de fecais polas pluviais. Unha obra e alguén conectou mal o tubo e acababa saindo por a ría. Apunta, bueno, do tema do rural, sino que eso, básicamente, que problemas de contaminación difusa crónicos que hai desde hai moito tempo, que son comuns a todo o rural galego, básicamente. Pois, por lo menos, se nos facemos un poquinho idea do que acontece de tema de contaminación, despois podemos facer aí un debate se evidentemente o dragaxe vai ser a panacea ou que soluciona máis problemas, pero dou ahora paso, grazas Alba, a Teresa, como mariscadora, penso que levas tempo na Ría do Burgo, uns cantos anos, que visión nos podes dar do pasado do marisqueo na Ría do Burgo e do presente, do que estás vivindo agora? Eu empecé hai 30 e algo de anos. Pois son os meses antes de ser a catástrofe do mar Exeo. Daquela, collíamos os berberechos por sacos, que, bueno, eu empecé ao berberecho, logo despois, ao cabo de 2-3 anos, fun á Ameixa,
Quería, porque despois igual se me esquece, falou antes Carlos da Zostera, das pradeiras de Zostera. En Santa Cristina, onde está a fábrica e todo ese centro onde fixeron as escaleras, había unha pradera ali, preciosa. E o Concello de Oleiros quitou non houve problema ningún, arrasouna. E dábanse uns bons berberechos ali, e unha boa meixa, arrasouna. E que despois igual se me esquece. É que hai tanto que falar da Ría do Burgo, que hai tanto que se me olvida. Entón, bueno, empecé o berberecho e así se collía por sacos, pero collíalo como nada, non? E logo, 2 ou 3 anos de estar na Ría, comecei a ir á mesa. A primeira vez iba satisfeita para a lonxa, con o meu caldeiro, o meu toque, os 7 kilos, cheguei ali, eran arolas, cadeluchas desas, e non valía para nada. E, bueno, o tempo vas aprendendo, non? Pero, quero dicir, e éramos, pois, creo que cando eu empecé a pé, 400 e pico mulleres, 480 ou así, e a flote, pois, 100 e pico largos, 200. Carlos, podeme corrixir, a flote hai 30 anos, así tamén serían sobre 200, non? Ou así, por aí. Sí, eu no seu momento foi o mariscador a flote máis novo da Ría do Burgo. Empezaron a parroquia. Eu e outro rapaz, o fillo do difunto do Rato, que se acabou colgando no frente da casa. Por aí serían sobre 200. Teño xa 58 anos. E casi 500 mulleres, non? Entón, que moitas delas, moitas delas iban a mariscar a ría, porque é un traballo que traballas 10, 12 días ao mes, non traballas todo o mes, e traballas 4 horas, 3 horas, 4 horas, traballas cas mareas. Entón, non pode dedicarle a xornada completa, nin o mes inteiro, non? Entón, moitas mulleres, pois, tiñan, traballo na horta, ou iban a unha empresa a limpiar, ou a servicio doméstico, e máis tiñan o ría. E homes tamén, que tamén había homes a pé, non? Para moitos era o seu medio de vida, e para outros, un traballo complementario. Pero quero dicir que había moito marisco. Había esas ameixas que chamábamos as do alcalde, as ameixas que de verdade o gallás puderedes ver algún día. Esa ameixa, collías 4 e tiñas 1 kilo de ameixa. Era unha gozada, coller eso, bueno, daba un subidón, ainda que cacharas, tú eras achando, non te aparecera nada, pero te aparecía unha desas, veña, xa ibas correndo, a verdade que, a ver, é un oficio moi duro, polas condicións, sobre todo, xa non as condicións climáticas, non, senón posturais. Son 4 horas e acabas, bueno, como acabamos todos, as vértebras esparramadas e 4 ou 5 hernias e así. Pero ao mesmo tempo é un oficio moi bonito, non? É un oficio que empodera moito a persoa, a muller, sobre todo. Entón, bueno, comecei, pois eso, hai 30 e pico de anos, había moitísimo marisco, había moito furtivo, tamén había, porque cando eu comecei xa había pernes, porque isto primeiro, vou explicar un poquinho, primeiro estaban, o sea, bueno, eso, unha serie de persoas, pois, colleron un cacho, un terreo, unha parcela, e fixeron as pesqueiras, non? Entón, había, non sei, 6 ou 8 Joaquina Casal, Pedro Asario, pero estas fixeron as pesqueiras. E iso tiña notado, entón o resto da xente ia, pois, os cachos que quedaban, que era pouco, polos areais ou esas parcelas. E logo, pois, non sei, creo que hai por aí 40 e algo de anos, un grupo de mulleres robotouse e dixo, non, que eso que tiña que ser compartido, bueno, hubo ali bastante movida, e tiráronse os valos das pesqueiras e eso. E entón xa se empezaron a marcar. Se empezaron a dar os pases avantes e como unha especie de pernes. Non había o que o pernes agora, sino a cofradía daba, pois, unha libretiña verde, con o número de carné e todo eso. E cada ano renovabas. Logo despois, no 90 algo, xa foi cando a Consellería empezou a dar os pernes. Tiñas que fazer un cursiño, non 89, 90, creo que foi. Tiñas que fazer un cursiño de 15 días, creo que era os pernes, non? Entón, se sigue renovando cada ano. E tes uns topes establecidos, pois dependendo, a ver, cada vez ao haber menos marisco, o tope vai baixando.
que antes podías coller 10 kilos de ameixa e 20 de berberecho, agora pues tes 10 kilos de berberecho e 5 de ameixa e 6, bueno, ameixa, dependendo se é fina, babosa ou xapónica, dependendo da especie. Cambiou co tempo a proporción Cambiou, das sí, especies. porque cada vez hai menos marisco. Cada vez na Ría de Burgo hai menos marisco por todo o que se falou pola contaminación. Sí. Hoxe en día hai contaminación. Pero aparte disso, digamos, proporcións de fina, babosa e xapónica cambiou tamén. Antes, o sea, que antes había máis fina, agora xa No, antes había moita... A ver, a xapónica aquí non existía. Era a ameixa fina e a babosa, e o berberecho. E moita mincha nas rocas que había, que despois, cando foi o da playa, a ampliación e todo eso, aí desgraciaron todo eso. Entón, había a ameixa fina e a ameixa babosa. A ameixa fina divides en varios tamaños, mediana, grande. E logo despois, non sei, pero damos 20 anos, máis ou menos, 18, 20 anos. En principio, a Consellería de Pesca quixo introducir a xapónica, xa estaba introducida en outras rías, nos parques pesqueiros e iso, porque nós na quixemos. Aquí sempre se rexeitou, porque crece moito máis rápido, se a outra precisa 3 anos para cadar a talla legal, pois a xapónica en un ano e pico xa está. Entón, e vai desplazando a outra. Claro, o parque que había, o parque de Caridad, que estaba na Ponte Pasaxe, que agora xa non, xa hai uns anos que non rematou a concesión, os parques teñen liberdade, o mismo que poden, a veces, a xente vai á plaza ou ao mercado ou ao super que di, como venden esa ameixa tan pequeniña? Os parques non teñen tallase mínima, poden a vender como queiran. Os mariscadores, sí, temos 37 milímetros, creo. Entón, empezaron a introducir eles a xapónica, claro, o marisco vaise desplazando, vai saindo das pesqueiras e vai indo aos areais. E nós durante 2, 3, 4 anos aparecíanos xapónica e en vez da porquita, a machacábamos, a matábamos no areal para que non se reproducira, non? Que pasa? Que é imposible, non? E chegou un momento, despois acollíamos e a levábamos para a casa, decía, pues mira, a comer. Pero chegou un momento que empezou a escasear a autóctona e a aumentar a xapónica. Entón, non quedou máis remedio que o precio baixaba de todo, o marisco xa escaseaba, introducila no plan de explotación tamén. E así foi. E agora, pois, bueno, xa non hai moito nin da xapónica, nin da autóctona, nin da babosa. A babosa é curioso, porque da Ponte Pasaxe, logo, hacia a Coruña, hacia Santa Cristina, aí normalmente medra bastante. Pero da Ponte Pasaxe, sobre todo na parte no areal de Carnicero, hacia Ponte Culler, non sei por qué, non medra tanto. E vai facendo unha capa sobre outra, unha sobre outra, unha sobre outra. Vai quedando pequena e vai engordando as capas. Non sei por qué. Que cal era, non sei se ia polos sedimentos que para ver abaixo ou porque... Podemos tamén deixar esta cuestión, se alguén a sabe responder tamén online, pois que o poña, decir, eu sei por que pasa isto. Perdona, que antes comentabas algo do tema da praia, que fixeron na praia. Hubo cambios morfolóxicos, o sea, digamos, da estrutura e todo eso, en algún momento, que nos podes decir disso? Mira, a ver, da Ponte Pasaxe, falo agora da Ponte Pasaxe hacia Santa Cristina. Ao lado da ponte estaban os varadeiros que había igual, que eso despois quitouse e de feito moitas vigas de madeira e farranxos e todo o que había aí lo quitamos nós coas más, nada máis. Logo despois estaba o que Casa Ocupa, que había que onde estaba o areal de Carnicero, o Canijote, e ali todo un pedro de gallo e, bueno, fango, pedro de gallo, que se daban unhas ameixas e un macho, vamos, un macho cada vez que iba ali, reventabas a espalda, remexendo a pedas pedras e aquel fango, pero te facías unhas mareas maravillosas. E logo, seguindo hacia a playa de Santa Cristina, por onde está agora, onde está a fábrica e todo eso, aí tamén estaban os muros da pesqueira de Joaquina Casal, creo que era, e eso tamén se retirou, había rochas pegas que estaban cheas de minchas, había xapadeira de zostera, eso todo foi fora. E logo despois, non sei se lembrades, que xusto na esquina de Santa Cristina
que hai no sitio de ainda están uns eucaliptos enormes. Bueno, pues nese frente todo tamén había todas unhas rochas. Cando se ampliou a Oleiros, cando ampliou a playa de Santa Cristina, meteu unha draga, pero unha draga estuvo por 3 ou 4 meses, unha draga holandesa, e quitaron esas pedras tamén, levaron todo eso, e todo aquilo area, non? Entón, a ver, as pedras tamén son precisas. Tamén porque o que decía Sandro e o que decía Alba, a ver, os animais, e, o sea, tanto crustáceos como eso, como eso, teñen que ter o seu medio para reproducirse, non? E quitar eso. A ver, ali é que non volvín a ver prácticamente minchas na ría de Burgos. E antes acababas de mariscar e tal, e a veces encargabas unhas poucas para un tal de delas para casa. O sea, que aparte que comentas do fango, porque imagino tamén a superficie útil, entre comillas, para os mezclados tamén, que foi se achicando co tema dos fangos, tamén houve estes cambios morfolóxicos que o que fan é a mellor iso mover correntes, imagino, de como se move auga. Cando foi a draga, a ver, as cantes xa estaban cegas, porque, bueno, é a miña opinión. Sí, pero estamos aquí para... Isto é un faladoiro. Eu non sou experta en nada, pero desde que fixeron o dique en Santa Cristina, aquí o dique en Orzata, eso frenou moito as correntes, non? Xandro creo que o pode confirmar, porque, bueno, xa non teñen dito máis xente das barcas sin de ver, non? E outros casos, na bocana das Subias está completamente, hai unha cota de area inmensa, está completamente cega, prácticamente, da area que hai. Entón, as corrientes, o sea, non baixan, non desarman, están cambiadas. Logo, cando estuvo esa draga, entre Carniceiro e Perillo, aí non había, aí pasabas, mareas baixas pasabas por un lado para outro. Meteron a draga, era para facer, para baixar un pouco a cota da area, ampliar a playa de Santa Cristina, e tiña que, claro, para ampliarla, coller a area, non? Entón, tanto o Concello como directivos de costas falaron ca directiva de mariscadoras e dixeron, non, rebaixar, quitar a cota de area e tal, pois nas baixadas hai moita acumulación, bueno, pois mira, si 10 centímetros, máis ou menos, hasta de beneficia ao marisco, non? Para que se oxigene e tal. Pero que non foron 10 centímetros, foron 2 metros. Porque despois, no Real de Carniceiro, por unha baixada, e que non podes un deste, e baste para baixo. O sea, baste que o mano pequena fogo ali. Entón, iba a Carrañeta, e era mariscador, e coñecía a ría, e foise. Entón, agora non podes pasar. Aquilo, xa te fixeron unha canle para que. Logo despois, en Santa Cristina, hacia Santa Cristina, igual, ali, ao pasar ao Materno, non sei, bueno, nas Subias, mesmo frente ás Subias, que hai unha pequeniña cala, unha playita pequeniña, bueno, cando son as mareas de 0,10, 0,20, aquelo que era como unha illa descoberto, todo de pedregallo, ali en Río puxeron tamén a draga, e ali facías unhos mareos tremendos, tiñas que traballar moi rápido, porque claro, descubría moi pouco tempo, pero podías un disco precioso, non? E a mitad das 3 cuartas partes de eso desfíxose tamén. Entonces, parte do Areal de Carniceiro quedou anulado. E eso, as correntes, eu penso que teñen que ter como ríos o seu cauce natural para barrer o que leva a forza e a mar aberto, non? Se te taponas aquí na bocana, te taponas con ese picón, te taponas do outro lado, te taponas do outro, estás deixando todo iso aí. Logo despois, da parte da ponte pasaxe hacia o Burgo, comentabas antes, hai outra pradeira de Trostera, esa está no Areal das Maruxas, eu non sei tampouco como teñen plantexado facer esta dragaxe. Eu entendo que eso será por aspiración, que non será arrancar, non? Que será por aspiración para evitar remover o máximo posible. Non o sei, é que non o sei. Nesa parte, aí estaba, porque era aquilo era un mar, eu lembro de pequena, antes de ir a Mosa. Eu coñecín a ría porque eu nacín a menos de 3 kilómetros da ría, non? E as miñas veciñas e miña irmã maior, a veces, cando non traballaba, pois iba, porque antes ibas, podías ver derechos e eso,
se tiña o vigilante corría para casa, pero bueno, pero non era, xa todo non era como non, e aparte había moitísima cantidade. Pero nós íbamos ali a ría a bañarte, e íbamos a Punta de Camilo, que tampouco existe, todo o edificio agora, e logo despois era un mar de carburo, todo onde está o xardín botánico, aquilo era un mar de carburo, de sallo, un alimento de sallo, íbamos a xogar e pisábamos aquel carburo. Que a ver, eres claro, a ver, con mineral na casa había, que eu lembro, aqueles bolitas que se quedaban pegadas aos dedos, que era para botar na leira, para botar as patacas, e todo eso, vendían por sacos, e así. E o carburo era un mar, unha inmensidade de carburo, que eu entendo que, o sea, que eso non o van a tocar, tampouco sei exactamente, teño o proxecto todo, máis ou menos, como pasaron, pero tampouco, o sea, mirei por riba. Creo que aí é onde queren facer o foso, non? Para depositar aí os residuos. A ver, se eso non se toca, eu creo que eso, a estas alturas, que xa está máis que compactado, E logo despois os outros residuos, sí que hai moitísimos, vamos, pilas, carne, todo eso, a toneladas. E iso, bueno, aparte de outras de colchosa, roupa, Podemos falar despois un poquinho máis sobre o tema da dragaxe especificamente. Poño simplemente unha cosa, poñer en valor a linguaxe que utilizas, cos microtopónimos das zonas de marisqueo, das maruxas, do canijote, os caízos, eses microtopónimos talasónimos que se chamarían. E aparte tengamos a linguaxe tamén das mariscadoras, das mesas do alcalde, dos machos e todo isto que, ostras, a mí soame eso a poesía auténtica. Mira, damos paso ahora tamén a visión, digamos, máis ornitolóxica da Ría do Burgo, que nos pode fornecer Toñete. Toñete leva, xa digo, moito tempo censando, contando as aves na Ría do Burgo, aparte que dalle ao lado a súa zona residente, que é a Coruña. Creo que tes xa moitos anos en riba de censos. Desde que ano, que primeiros recordos tes? Eu primeiro, todo, moitas gracias polo convite a esta conversa tan interesante. Gracias ao equipo que hai detrás das cámaras, como sempre. Gracias, Fabio. O primeiro recordo é cando eu son neno de cidade de Coruña, o meu pai non me levaba moito fora da cidade, eu buscaba a vida para ver natureza, sobre todo semanados, non? As primeiras recomendacións respecto á Ría do Burgo que escoitei non vai a servir que non hai absolutamente nada. Porque daquela, estamos falando dos anos 80, era un sitio que se consideraba absolutamente destrozado en termos naturais, para os aves non tiña interés. Entón, había que coller o autobús e marchar moito máis longe, marchar para Baldaio, ir a Presa de Cebre, que daquela estaba como casi construída e comenzaban os valores en termos de aves interesantes. Logo, pouco a pouco, empezou a cobrar interese en termos ornitolóxicos. E logo, eu fui traballar ali, xusto a carón da ría, no momento que se fai todo o paseo marítimo de Culleredo. E tiña a miña ventana, daba directamente ás obras do paseo, e estaba o traballo, e vin, como de repente, había moitas aves moi interesantes. Eu empecé a dar os primeiros pasos, estaba falando de primeiros anos 90, como ornitólogo ali na ría, saltando por encima das obras, e asomándome á ría, empezando a descubrir especies cada vez máis interesantes. E dende aquela, por temporadas, por temas de traballo, temas vivenciais, vou pola ría co prismático do telescopio ás veces que podo, e tento tamén animar a maior cantidad de xente posible que vaya por allí e disfrute do espectáculo e da maravilla en termos de aves. Sí, a verdade é que o traballo de Antonio Sandoval foi fundamental na primeira, digamos, media protesta, digamos, científica contra a regeneración, entre comillas, da Ría do Burgo en 2014, non sei se lembras. Estaba a Sociedade Galega de Historia Natural, a Sociedade Galega de Ornitoloxía, Seoverlife, Frago de Galo, que se poñían en valor o valor natural da Ría do Burgo, como comentaste que podía ser a Corría da Coruña, o quinto humedal de importancia do norte español. Falábase dunha media de 3.150 aves invernantes, con 45 especies de aves acuáticas habituais, 29 ocasionais.
Imagino que estes valores naturais están vixentes actualmente, ou polo menos son sensiblemente estas medias se vai mantendo ao longo do tempo, non? Sí, un pouco que decía Sandra ahora que en el momento que te sorprendía a riqueza da Ría de Burgos, ti cando vas de paseo con calquera persona que non coñece a Ría de Burgos, nada máis que por os medios de comunicación, pues parece que está levando un pouco menos que un estercoleiro, ¿no? Porque a Ría de Burgos, desastre, contaminación, entón chegas ali, esa riqueza, esa só en termos de aves que voan, por un montón de sons diferentes, as bandadas inmensas, hai moitos tipos de especies, como estabas comentando, é un lugar estéticamente, naturalmente, moi impresionante, e moi fácil de disfrutar porque están todas as aves moi cerca de ti. Agora mesmo, vemos de facer un repaso histórico de todo o que foi a historia da Ría de Burgos, se colléramos e fixéramos unha visión cinematográfica a toda a velocidade que pasou a Ría de Burgos nos últimos 60 anos, é unha desfeita total. O que era a Marina que coñecemos, por exemplo, por os retratos que fixeron de Orens, non? Ese lugar idílico que xa só queda na memoria das persoas máis maiores da ría, que non falan moitas veces por paseo, te contan o que pescaban, onde se bañaban, todo por historias apareceron, e de repente empezas a ver medrar urbanísticamente as dúas orillas da ría, empezas a ver uns paseos marítimos durísimos, modelo ano 80, por suposto que falan da cross, modificacións por aquí, modificacións por alá, os iniciaron como son capaces os humanos de facer semellante desfeita na ría. E de repente, cara ao final de todo este proceso, con todo iso feito, hai un momento no que empezan a chegar cantidade de aves. Isto, e ao mesmo tempo, as sociedades occidentais cobran un interese cada vez maior polas aves, pola observación da natureza. Isto adquire unha condición, bueno, casi de manera absolutamente casual, adquiere unha condición de espacio natural rico en aves que noutros lugares do mundo, que noutras grandes conurbacións do mundo, teñen que fabricar como lugar de ocio e de disfrute da ciudadanía de todas as edades. Por exemplo, agora está celebrando o 75 aniversario da creación do Wildfowl and Wetlands Trust británico, que se dedican a recuperar especies de aves e humidais, especies de acuáticas e humidais, tanto do Reino Unido como todo o mundo, e a salvaguardarnos, etc. E unha das grandes obras que fixo foi a recuperación de uns estanques gigantescos no Támesis, no centro mesmo de Londres, como humidais para que haxa un montón de aves e que a xente vaya a pasear por ali, e vayan ás escolas, se aprendan, etc. Bueno, o seguinte paso desta película tan rápida que acaba de ser. Eu, según con quen falas, contaxe unha cousa. E realmente hai unha incertidumbre agora tremenda, que estamos aquí compartindo. A seguinte pregunta que probablemente é esa. E ti como ves que va a pasar cos aves? Non teño nin... Eso quero facervos esta pregunta, pero vamos facer unha especie como de sándwich, entre comillas. Eso vou preguntar ao final, pero antes vamos dar voz aos que estáis aquí ahora mesmo na sala e tamén aos que estean online, porque me interesa saber que opinades vos e tamén que opinan os que están ahora mesmo escoitando, a ver se é unha opinión interesante ou unha aportación interesante para que despois, de final de colofón, fagamos esta especie como de imaginación e soñación de como pode ser o futuro da Ría de Burgos. Que vos parece? Vale. Se ves aquí unha palabra, unha pregunta, así que, claro. Eu, se me permitides, quería... Preséntate, por favor. Sí. Bueno, sí, xa, verdad, Carlos, sí. Carlos tamén, Carlos Suárez. A miña vida profesional foi no mar. Antes un placeiro aquí tamén no mercado de Montalto, e empecé a rañar no parrote, como gañaba máis cartos, cosa de que iba desde aquela no mar. Marisqueu a flote, fui un mariscador a pé tamén, nas primeiras. De feito, hoxe, mirando por na casa, atopei o carnet mariscador, era o 573 ou 578. Pero logo xa fun a flote, non? Antes estaba sen regular, logo se regulou, pero a flote forma parte da alternancia de arte, non? Ainda non teño moitas competencias, resulta. Pero, bueno, quero me lembrar o que escribira unha compañeira, a muller de José, Olga, nun muro dali onde está a lonxa ahora, posa do mariscador Sapé, e poñía así:
O tercer mundo apadriña un mariscador por 100 pesetas o día. E o que pasaba nesa ría, a ver, nós, o xente do mar, tanto a pesca como a flota, non somos xente que nos queixemos, non asumimos, formamos parte da ría, somos, se supón, animais racionais, pero somos animais, non? Gústame escoitar estes comentarios que enriquece, tamén gústame compartir, bueno, pois, se cada experiencia que seguramente non vai dar tempo a falar todo, nin que, non? Pero nós vivimos a degradación da ría e vivíamos moi ben da ría. Eu teño estado mariscando con compañeiros e ganábamos moitos cartos, dicindo que non había xollo mellor na Coruña que ser mariscador na Ría do Burgo. Mellor que os abogados e que os médicos, porque en 3 horas ou menos ganábamos 300 ou 400 euros. Era chasí o conto. E se pode dicir tamén que ainda vendíamos por fora. Pero que quedaba a ría arrasada e aos poucos meses ou a campaña seguinte, ainda con furtivos e todo, volvía a estar a ría afeitada de marisco. Eso era un maná. Ese foi o carallo, sabes? E que meu? Como decía Luisa, a compañera na que estaba presidenta, a Ría do Burgo foi un caixeiro aberto sempre. Sempre, sí, pues sempre dou cartos. E sigue dando agora pouquinhos, pero bueno. E aí, me falta ver mentalidade crítica, ver a que esa xente que entende, biólogos e demais, a ver, nós somos persoas formadas tamén, con anos, bueno, polas titulacións que temos e demais, cursillos que facemos e demais, e todos adquirimos coñecementos e información, aparte de se cada preparar oposicións, e de estudiar a Constitución, o Estatuto de Autonomía, o Reino de Crimes Local, acabamos conocendo incluso as normativas que teñen as aguas residuais e todas estas cousas. Sin cumpre todo a vida e por haber. E aquí non vexo voces críticas que digan que eso se fixo mal. Culpables? Oleiros, Culleredo, Cambre, A Coruña, quenes? Os políticos, os alcaldes, os concelleiros de medio ambiente. A que? En aqueles tempos. A que? Para cobrar o recibo de que? É que é un despropósito semellante. Agora parece que, bueno, debe ser esta onda que ven de Europa, porque aquí eu penso que non se move moito, non se sigue sendo crítico, nin se sigue falando con claridade das cousas. Ainda aquí, vos non falades con claridade das cousas, non sodes críticos das cousas. E había que serlo, hai que serlo. Aí podía ser, como digo eu, pois igual a primeira empresa da comarca, mas agora con isto do COVID, estes problemas que está habendo todavía, o mundo laboral, pode ser aí unha riqueza 500, 600 persoas traballando con normalidade, autónomos, generando impostos, que da nada está creando algo. Claro, se fala máis da economía circular. Aí había economía circular. Ademais, a ver, ti traballas en calquera empresa ou eso e vai todo para fora, pero a Ría do Burgo creas economía, eso queda aí os cartos, a xente vai nos investir pois na aldea, no pobo, vai no concello. Claro, como ocurre en Noia, como ocurre en Naia da Rosa, como ocurre en Boiro, como ocurre na Pola, como ocurre en Aguillo, como ocurre no resto do país. Aquí, pois... Aparte, eu que digo sempre, o sea, que reivindico sempre, falaba antes, é que é un traballo que che permite empoderarte, non? Eu, por exemplo, no meu caso, permitiume, pois, eso, por circunstancias persoais, non pode ter un traballo de 8 horas e todos os días, e para min, a Ría do Burgo, e moitas compañeiras máis, pois, iso, porque, a ver, un día non podes ir a mariscar, non pasa nada, non ganas, evidentemente, non? E está autónoma, se non traballas, non ganas. Pero se eu teño que levar un cativo ao médico ou ao colexio, ou teño que facer algo, pois non entro a marea que é a hora de entrada é ás 8 da mañá, pois entro ás 9:30. Sei que vou a gañar menos, pero vou a gañar, non? Entonces, claro, te vas a un comercio, te vas a unha fábrica, te vas a unha empresa de limpieza e tens que manter aquel horario. Podes faltar un día, pero non, en cambio aí. E aparte que a natureza é sabia. Esta ría, con todo o que le ha soportado, con toda a mierda, sigue producindo e sigue dando fama e dando fama. Ese día interesante. Permíteme que dea unha palabra máis aquí aos asistentes, non se ten unha palabra máis. Se non, damos, penso que se me confirma Andrés, podemos ter quizáis algunha pregunta online. A que cargue, xa digo, esta, volvo a insistir, para os que se incorporan agora, esta é a primeira vez que facemos este formato de dobre retransmisión en vivo, como ahora, e despois tamén en directo.
Pois temos unha pregunta de Xoán Xalo. Boas noites. Estades ao tanto do novo plan ideolóxico Galicia-Costa que se está redactando agora? Que papel credes que deben ter as brañas, gandras, etc., augas arriba, para filtrar os sedimentos? Supoño, aquí vexo planeando unha idea que esgrimiu a Sociedade Galega de Historia Natural en relación coa parcela da Buge, a antiga Buge. A Buge, non se sabedes, está que se dedica á fabricación de aceite entre os anos, se non me equivoco, entre o 67 e o 2009. Todo ese tempo. Despois foi demolida toda a estructura, quedou toda unha parcela, un solar, que ten así uns peros co pexón de Culleredo, que hai unha idea para que sexa o filtro verde que tanto necesita a Ría do Burgo. Que nos podes decir iso? Cruces por aí algunha nota, non? Sí, no, bueno, que apuntar. Que aparte, antes, bueno, comentei simplemente que alegáramos e tal, ¿no? Pero tiña así como unha reflexión, digamos. Sí, adiante. Que, por exemplo, a primeira, que hai 3 empresas responsables de boa parte da carga contaminante da ría, ¿no? A Cros, que, como decías, do 29 ao 90, a Buge, do 67 a 2009, e Fricosa, do 71 a 2021. ¿No? E, alén destes vertidos, bueno, industriais e tal, están todos os vertidos de aguas residuais dos 3 concellos, Oleiros, Culleredo, Campo. Escape libre, ¿no? Entón, claro, a miña reflexión era que ao final ningún destes responsables vai pagar a receita, ¿no? Do desastre. Cando, igual que se supón que nunha canteira hai que regenerar, cosa que tampouco se fai, que aquí o problema é que hai leixes, pero logo non se cumpre, ¿no? O que contamina, ao final, non lle sale cojonudo porque non paga, ¿no? Pagamos os cidadáns ao final, porque neste caso 40 millóns os pon a Unión Europea, 102 millóns os pon o Estado español, ¿no? Para facer, bueno, personalmente opino que non é para amañar, pero bueno, para esta acción, vamos a decirlo. Despois hai, bueno, vanse dragar casi 600.000 metros cúbicos de lodos en zonas contaminadas de fecais de pés pesados, ¿no? Como decía antes, estes de metais pesados, bueno, digamos os que da Fondo da Ría, que era onde estaban instaladas estas grandes empresas, xa estaban selados, un pouco que tenemos é que iso vai se remexer, ¿no? Pero, digamos, cinguíndonos a pregunta... vale, eu tamén se ven. Sí. Sí, en esa zona da Auge, claro, aí hai unha zona de espadanais, xunqueiras e demais. É que eso un recheo, e aí eran Sí, as brañas. era un recheo. Sí. Antiguamente eran as brañas. Eran brañas, pero un pequeno inciso, e agora Alba nos pode apuntar, porque as plantas poden actuar como depuradoras naturais. Como son eses filtros verdes? Como funcionan? Sí, bueno, hai moitas plantas que teñen a capacidade de acumular metais pesados, por exemplo. Como subindo pola savia e quedando retidos nas partes verdes. Entón, é unha maneira de eliminalo da auga e telo contido nunha cousa que podes cortar, levarte e esperar que volva a crecer, que serían o que se chaman filtros verdes. Pero neste caso, por exemplo, tamén para toda a carga de limos e demais, eses filtros verdes podían actuar como, o sea, poden reter. En cambios partículas sólidas, sí, Tamén pode facer, o sea, ten de contaminación deses metais pesados e tamén de partículas. de partículas. Que tamén, antes non apuntei que o zosteral, outra virtud que ten é que compacta o terreno. Tamén, digamos que... Claro, sirve para compactar, ¿no? Unha das cousas que alegamos, por exemplo, na regeneración ría de praia, ¿no? De sal, que o que querían era eliminar todo o zosteral que hai
en frente, pero o máis importante da vida é esgoto. Pois as queixas que hai de que non te podes bañar porque hai lodos e tal, precisamente te vas cargar o que podes solucionar, porque ten a propiedade de ir compactando e evitar que as augas se enturben e demais. Entón, bueno, así puño colofón da pregunta. É que hai esa zona se pretendía toda arrasar ou urbanizar e demais, e unha das propostas era precisamente que se mantuvera como un espadanal, como unha zona naturalizada e que servira de centro de... Que beneficiaría a Ría do Burgo en segundo caso. Pues esta idea interesante, penso que a pregunta iba mellor con esa intención. Sei que a Sociedade Galega de Gestión Natural traballou nisto, está publicouse no seu momento na web. Sí, de feito, nas Brañas de Sada, por exemplo, das cuestións polas que nos puxemos, bueno, polo tema de que non se seguiran recheando, non? Pois é precisamente porque sirve de gran depuradora, non? Depura todas as augas que veñen contaminadas de todas os núcleos rurais que... De Betarros. No, de toda a zona de Sada, no? Que ven desde Cedo, todo eso, sí. A zona de Riobao, todo eso. Ou que ven polo Río Maior, desde o polígono de Bergondo, todo eso, ¿no? E entonces toda esa zona de Brañas, pues, sirve de depuración, ¿no? Se que é un exemplo de que eso funciona, aparte non moi longe da Ría do Burgo. O Concello ten feito análisis da contaminación entrante nas Brañas e na saíte do río ao mar. E hai unha diferencia en casos que o fixeron, do 80% de eliminación desa contaminación. Meseo tamén de suspensión. Sí, claro, porque te asenta e sobre todo o tema de metais pesados e todo eso, pues queda contigo. É interesante isto que apuntas, que esta idea que responde con a pregunta de Xoan Xalo, se non me equivoco. Non sei se temos alguna outra pregunta. De momento temos... bueno, sí, Sergio, gracias. Sergio París, preséntate. Sergio París. Presento triplemente, sí, de falta. Bueno, son vecinos de las Urbes de la Riga, son nacidos en San Pedro Rosa, vivo en Ocente. Quiero contar varias cosas, ofrecer un poco de esa comentando ahora, que también lo colocarán en sí. Penso que el tema que está apuntado de esos ciclos verdes y tal, es un poco aclaro el tema del dragado, ¿no? Porque digamos que o dragado tiene dos objetivos, un de ellos es eliminar la contaminación de peces pesados, pero no es un más dragado, eliminar las capas de lodos que están sepultando o están marisqueros, pues impiden la actividad marisquera. Entonces, hay que darle una solución a ese problema, pero la pregunta sería si este tipo de dragado era la solución, ¿no? Porque queremos sacar los lodos que están provocando problemas con marisqueros, etc. Una ría que hay más de que está muy fastidiada, pero había arrastra los problemas de lo pasado, de todas las industrias, etc. Pero una situación de la ría de Feliciano, no había que utilizar para sacar el burro por el pasado del burro, que se va a ir tapada por el sello de las aguas igual. A continuación sigue habiendo una de saneamiento, que va mejorando, etc. Entonces van aumentando las poblaciones de aves, la diversidad de vertebrados que decían de Santo, las concentraciones, las costeras de Santo sobre la ría, Santa Espina, Santa Castelleiros, Santa Cruz, etc. Entonces, en ese contexto, queremos eliminar los lodos, pero también se pregunta por qué hay lodos, de dónde vienen los lodos, que hay realmente a causa del fondo. Se comentó aquí varias cosas relacionadas con eso. Tenemos o tema dos corros de cebe, que non é tanto que andar en comportas arrasa con todo esos caudales de agua, sino un pouco ao revés, que regula, evita avenidas, regula a falificación da mucho máis constante e retén os sedimentos grosos, que son os que arrastrarían cada zona da ría os máis finos. Solo pasan os finos, ese filo que se pone a pasar de cebe, solo pasan
solo superan os sedimentos finos que non se ven arrastrados por os grosos, que logo chegan a tramo final do río Mero, se atopan un río canalizado, dos primeiros totalmente artificiais, e chegan a unha ría que non ten ni un metro de río natural, ni unha agua. Unha ría que son muros de formigón con absolutamente ningún tipo de retención. Esas grandes que ponen os Alpes na pasada do Bunge, o río Mero canalizado, ningún tipo de elemento de retención. E na boca da ría, o dique de Santa Cristina, o dique de Abrigo, o dique de Oza, a boca da ría, casas instaladas con as cidades, non poden sair. Entón, hai todo un sistema en todo o río, ría, que favorece un experimento, non? Entón, o dragado tamén está plantexado únicamente, hai lodos aquí quitados, é como se temos unha fuga de agua nunha tubería, e ponemos cadelos para recoller agua, pero non estamos a fuga de la tubería. Entonces, ao día seguinte da meta do dragado, tenemos que volver a desagresar no seguinte dragado dentro de 10 anos, ou 20 anos, ou X anos, tenemos que estar con un proyecto de novo. Entonces, é un proxecto moi completo nese sentido, por unha aborda as causas, non aborda as causas de estamos nun sistema, que nos quitamos todos, pero por que iso todos? Por problemas de urbanismo, de urbanización extrema na Ribeira, de canalización do río, dun encoro que funciona mal, eso nos aborda, eso é un problema fundamental do concepto de a base realmente do que acontece aquí. Moi interesante o resumo, un poquinho todas as, digamos, as espadas que están cravando sobre a ría do Burgo. Sí. Sí, se me permitides un pouco na línea co compañeiro, que concordo con el, eu cheguei ás miñas conclusións tamén, e son as seguintes. Non é que non, bueno, hai aportacións de lodos, pero incluso veñen de fora. Desde que se fixo, bueno, o cambio de Santa Cristina, do que era o embarcadeiro, da típica lancha que chamamos Santa Cristina de toda a vida, pois se fixo cambiar as corrientes, que en principio se fixo esta última aportación que hubo de area na praia de Santa Cristina con motivo de que as mareas non levaran esa area precisamente, non? O que fixo foi acumular máis na barra. Pero despois o que penso, como todas as rías e as rías altas, que esta forma parte da Coruña dela, son rías pequenas que calquer recheo ou movimentos que se fagan xa varían os seus ecosistemas. É o primeiro que nos dei, cando sacamos os carnes de mariscadores, verdad? Se se da ría, non sei que, non sei que. Pois temos a prova, non vamos falar efectivamente do dique de Abrigo, que tuvo que facer cambios de correntes de collóns, falando en plata, sino do dique de Oza, do molle de Oza que está na bocana da ría. E desde aquela, eu lembro-me, o mariscador a flote, unha vara de paus de eucalipto empalmadas unhas con outros, pois igual 8 metros de vara. E nestas últimas, pois igual con 1 metro ou 2 metros xa chegaba. E eso, ainda que houve etapas, sobre todo cando se canalizou o río Mero, que aí foi un fangal terrible, porque meteron as máquinas do río, fixeron as escolleras de pedra, e todo se fango cañón para río, e aí matoraco do marisco, porque tanto fango asfixia. O marisco, por exemplo, antes falabas dos poliquetos, eu fui un extractor de polisquetos, pero, bueno, máis aquí no mar que na ría, pero por exemplo, na ría, a típica senrada de toda a vida era, criábase como nada, había vida aí. Despois morriu toda, no fango, me acordo, un instructor, un monitor de Perillo, dos Remeiros, decían que as senradas salían para fora, non tenían oxígeno, morrían. Entonces, pois, matou a vida dos poliquetos, dos invertebrados, arenícolas eses naquela época. E agora non volviu non hai, o sea, que eso non se recuperou, non? Pero o que a min rematou non foi a construcción do muelle de Oza. Por que? Porque mete sedimentos. Anos estuvemos vendo como as rías iban perdendo fondo. Donde había moito fondo, deixou de haber fondo. Donde eran os canales, deixaron de haber canales. Os arenales iban collendo máis altura, se dicía que se facían improductivos, porque tiñan moita exposición ao sol. Cando o marisco, pois, que ten que ter o seu tempiño debaixo da agua, ainda que, o marisco ao pé, despois quedan en seco, na zona intermareal. Sí, pero despois tamén todo o que baixaba da bulla, que era, bueno, a coite, que era antes, a ver, eu penso que todo eso axuda a compactar os fangos e a fixar area, cotas de area. Mira, perdón, Teresa, deixame rematar, senón se me vai. Bueno, aí ten un papel fundamental nesa configuración a Autoridade Portuaria da Coruña.
Totalmente, sabes, o estudio que tuveron que facer no seu día non foi o sitio máis adecuado. Despois da aceiteira, eu conocín un químico que traballou ali e a soja, igual que cando comemos pipas, se deixa as mans manchadas. Bueno, pois aí viñan barcos con 200.000 toneladas de soja, pero viñan todas as semanas. Entón, eso ao principio se lavaba e non había vasos decantadores, e iba todo para arriba. E 2 veces igual ao día. Despois te hacían piscinas decantadoras e abríanas e estaban cheas outra vez para arriba. No seu tempo, cando non eran paredes de cemento, eran escolleiras de pedra. Había angulas que a xente as collía a baldes. Eu tiña un amigo veciño dali e se dedicaba a ir coller unha presa en cada balde da xente que estaba baixo co trueiro collendo e marchaba para casa, se enchía o balde sin ir abaixo. Pero a búnker esa tiña un filtro para coller a auga. Ese filtro se lle taponaba e cas angulas que habían na ría. Así que, dado desconto da magnitud da riqueza que tiñas arriba. E esa empresa tuvo moita culpa. Por exemplo, a Cros, eu teño falado con químicos da Cros, que non ten os metales pesados, ten que son aportacións de minerais. De feito, o Sáhara, o interés que ten Estados Unidos no Sáhara, precisamente por os minerais eses que hai. Os fosfatos este do carallo. Pero, quero dizer, aí había unha riqueza inmensa que se acargaron pola cara. A ver, falas das angulas e efectivamente, porque na miña casa se collían caldeiros. Eu comía as angulas como pode comer unha mazán, quero dicir, kilos e kilos, non? Ou se non vamos unhas... Ni nada, xa non as hai, aí non as hai. Pero era eso, e estar nas angulas e ver como arreaba a coipe fricosa, todo. E ti lembrarás os areais completamente grisallos de unhas bolas, así, bolas, unhas pelotas que ao principio dicía así que isto, e chamabas ao sertona, claro, había un vertido ou algo, primeiro chamabas ao sertona. E despois, pero vías eso, e claro, despois xa sabías que era de fricosa. Lavábamos todos os matadoros, tanques e todo eso que tiñan, e eso compactaba, debía de ter unha maquinaria en bolas. Entón, os areais era todo, parecía que nevara, pero unhas pelotazas así. Entón, eso grasa, eso queda adherido nas cunchas, no marisco, no sustrato, todo. E eso, baixan os lodos do medio, baixan os lodos, capas gordas, de cando abren as comportas de Cetede, están ali sacando, e cando abren as comportas, ves as capas así de lodos, pero que che veñen así, o sea que, e eso vai unha capa encima do outro, extraña, que, a ver... Para rematar, concordo co compañeiro, efectivamente, que a ría se tragará, se racionarán os bancos marisqueiros, pero vai, o paso do tempo, X anos, vai a ter o mismo problema da aportación de áridos, porque é así, o sea que necesario, a parte do dragado, tendría que haber o porqué do problema, para atajar... O problema, vamos, é iso, os dices, o peixe que ten de salida das correntes, porque no Burgo, o sea, onde estaba a coipe e todo eso, non me acordo como que chaman agora, bueno, pola Gándara, por aí, por aí eran, por eso se chaman así, había pradeiras e por aí, ao pé da coipe, eu acordo de haber unha inmensa pradeira, un día case a fojo, porque pisei na ali, na punta de loita as angulas, e claro, pisas a erva, hasta casi estaba pisando na auga, e eran pradeiras, entón, eso xa é un fangal todo. Todo iso é que agora xa nada, metes terías, bueno, de feito, non sei, debe ter un metro e pico a cota de fango, non? E despois te vas hacia a parte de Carnicero e por aí, e igual, todo nas maruxas, é que agora eu, a última vez nas maruxas, a traballar e dixendo, é que espetas que non fango hasta aquí. Entón, xa, o esforzo que tens que facer, porque, a ver, nos traballamos, se estás a meixa, tens que estar así, non? Abando e así doblado. E estás espetada hasta aquí, queres, vas cavando, vas avanzando, avanzas e que, claro, o fango feche ventosa, e tira por unha perna, e tira por la outra, e poste, e outra vez así. E non de rodillas, porque a veces non pode, se te pode de rodillas, teño que dicir a compañera que te axude, deixa, ten unha cota de fango, así. Entón, eso, hai que sacarlo. Non sei como, non sei se tragando, se como, pero hai que sacarlo. Eu hai anos, de feito, comentaron, cando en daquela estaba Torcuato de patrón, de patrón maior na cofradía, e porque eu era pola zona de Ribadero ou por aí,
tiñan un problema tamén con contaminacións e fangais e tal, e fixeran, encima de todo eso, botaron, non era area ni nada, non sei como lle chamaban, xa non me lembro, dixeran o nome, porque además contactara con xente e iso, e cubriran toda esa parcela que estaba enfangada e todo, e ao cabo, non sei se foi de un ano ou dous, aí sembraron marisco e collían o marisco como nada, non? Entón, eu de feito, co buxera e todo iso, quedou en nada. Non sei se é que non era viable para aquí, ou non me interesou, ou nada. Pero o que sí sei é que había que limpiarla, porque somos e poden ser moitísimas, o sea, co pouco traballo, cos poucos postos de traballo que hai hoxe en día, daría 500, 600, 700 postos de traballo directos, mas despois os indirectos. Estamos falando de 1000 e pico de postos de traballo tranquilamente. Pero, non sei, oleiros pasan. Cambre, que tamén ten impacto, pero pouquinho, abarco, pasa. Culleredo, que é onde máis xente hai, pasa olímpicamente. Coruña, igual. Non sei, falamos de postos de traballo, falamos de supervivencia das aves, pero a mí encanta me estar cachando e ter os paxariños ali que me veñen, claro, rompeche unha meixa, un berbereche, se xa non o colles. E están ao teu lado, e non marchan, e non sei, é que un relaxe, de verdade. E digo, o mar é moi duro, pero é un oficio moi gratificante en ese aspecto, non? Porque estás sobrevivir unha, traballas para ti, non tes patrón, non tes nada. Si te mollas, tamén nos mollamos cando vamos á oficina ou cando vamos a traballar de caixeiro ao súper. E estás ao aire libre, estás respirando ese iodo, ese salitre, esos paxariños, tanto as aviotas como os mazaricos, como que veñen e telos ali. Non sei, a verdade que... A visión, aparte eu que nací no Grove, que tamén outro sitio de marisqueo tamén por excelencia, tamén esa estampa das mariscadoras, coas gaivotas choronas e aguas vinícolas aí arrodeandas, desde logo é unha pasada, vamos seguir dando turno de palabras, non sei se temos alguna palabra máis. Non temos máis intervencións, pois, mira, podemos facer unha cousa, xa podemos introducir xa digamos, os alegatos finais, entre comillas. Toñete, bueno, antes de ti xa apuntaches algo de cal é a tua visión do futuro da ría, que sería necesario. Toñete, non sei que opinas ti do tema da dragaxe, que nos podes decir, así de primeiras? Eu teño todas as dúbidas que estamos a compartir aquí. A ver, se hai un proxecto de dragaxe cuyo fin principal é, por unha banda, retirar esa zona de área de lodos, áreas contaminadas, e recuperar o marisco, eu vos pregunto, non sei, porque non coñezo ao detalle o proxecto, sino o proxecto aparece un rango de recuperación de marisco que diga, bueno, gracias a este proxecto, imos ter unha producción de entre isto e isto deste tipo de especies. Hai algo disto no... A ver, si unha vez que efectivamente que se saquen os lodos, o que decíamos antes, o marisco, as plantas, as algas, todo necesita oxígeno e para vivir. Entón, se quites a cota alta, asfixia, morre, non? Entón, unha vez que se saque eso, se abre, cambia as correntes para que poidan arrastrar a mar aberto e todo eso, evidentemente, claro que sí, porque vai a ter o seu hábitat como tiña, pois aí por 150 anos, e só que agora, con menos contaminación con a zona, evidentemente que a contaminación nunca se vai a sacar, pero sí con bastante menos, porque falábamos antes, non eran só as empresas as que vertían a Coca-Cola. Mira, si alguén vai algún día, si ojalá forse alguén ao xulgado ou se tú non presentase, a cantidad, dúcias e dúcias de denuncias que hai da cofradía a través do Seprona, tanto da Bunge, tanto da Ficosa, da Coca-Cola, de Alcampo, donde está Petrosabio, había uns colectores que baixan de Malavea e todo. Aí
temos vida domingo, a mellor as a 1 e as 2 da mañá. Teresa, no, pero digo, tamén te preguntaba se había unha estima concreta de como de beneficioso, o sea, cuantitativamente, de beneficioso podía ser a dragasa. Cando faz un proxecto de Sí, por eso. Eu non sei, eu non coñezo, Xandro, non sei se hai unha estima. Non me dou, o sea, eu leio o proxecto, pero xa fai tempo e non me lembro se hai, pero a ver, alguna estimación ten que haber, porque é o que dice Teresa, non? Millorar vai a millorar, porque as ameixas crecen millor nunha zona determinada de profundidade e con uns sedimentos determinados, non? Entón, agora, o que hai é unhas cotas moi altas bueno, o mar está moi alto, non? O fondo da ría está moi alto, e ademais é un fondo fangoso, que non é o ideal para as ameixas, non? As ameixas crecen millor nas areas, non? No, a ver, a ameixa tanto crece na area como no fango, porque hai, a ver, falamos de fango, pero falamos de fango non de os fangos que hai hacia Fontecullera, hacia as marusas pequenas, aí, que iso é un fangal horrible que se desfrutas, ou os fangos que hai, por exemplo, hacia a Barcala. En esos fangos que xa non medra, vamos, nada, a noite, o único que medra aí. Pero sí, no fango, danse, donde está na pradeira esa, nas marusas grandes, donde está esa pradeira de Zostera, a mí me gustaba traballar ali, é duro, porque compacta, eso compacta moito, efectivamente. Entón, metes a forquita e entre que che prenden as selvas, os filamentos, todos esos, che prende, e eso está compactado, pero as viras, sabenche 3 ou 4 ou 5 ameixas preciosas, ademais son negras, moi negras, gordas, cunha veta verdiña así polo borde, como cando facemos a manicura francesa. Igual, como a vetiña blanca, pois esa vetiña verde e no fango. E despois, onde está eso, Casa Ocupa e por aí, toda esa zona tamén hai fango, e agora pouco queda, porque chico, iso era moito pedregallo e se lo producía moito, pero sí se dá no fango tamén. E de feito, no fango, non sei por qué, pero a cuncha é máis dura. A que está, por exemplo, no Areal Grande, onde está o pescallo e todo, ao lado de Penameán, eu estou falando, estes son nomes dos bancos marisqueiros, ao lado de Penameán, pois, o mellor tes a ameixa blanquiñas, o macho, a babosa, a ameixa babosa, nas Xubias, onde está a bocana das Xubias, que vai ser do Colexio Santiago Apóstol, aí dáse un macho precioso, tamén enorme, e é blanco, con vetas blanco amarronado, jaspeado así, blanco amarronado, pero ten a cáscara moi fina. Entón, eu non o sei, pero supoño que é polo tipo de sustrato que hai e a alimentación que ten ou iso. Era unha cuestión, se me permitides. Sí. Ao respecto do marisco, da supervivencia do marisco, eu penso que a contaminación en sí non lle afecta tanto como outras cuestións. De feito, a contaminación hubo histórica e había moitísimo marisco. O tema dos coliformes é unha normativa que ven polos problemas digestivos que causa de salud pública, pero, é materia orgánica. O marisco comía esa materia orgánica. Entón, engordaba o marisco. Cando estábamos coletores, o de perillo era onde máis se daban as finas grandes e onde máis se cosía que traballaba. Entón, o pasa que, de feito, a normativa esta que veo do Unión Europea dos coliformes, foi a que recalificou o tema das aguas, A, B ou C, non había depuradoras, onde teña cabelas, despois se puseron estacións de bombeos para sacar os vertidos e poder seguir mariscando e ser óptimas porque non se valían po baño. Pero, en cambio, podía haber metedes pesados e hidrocarburos e non pasaba nada. Esa decía aí a compañía, a chica Alba, non? Sí. De Alba, que con os análisis, había sorpresas que non eran tan, porque os coliformes che poden dar unha cagarra e punto. O resto dos metales pesados, o organismo asimila, cambia a historia. Entón, aí o que hai é unha degradación ambiental da ría polo exceso de fangos, veñan da Monge, veñan da Cros, veñan polos cambios de marea dos muelles que se fixeron na autoridade portuaria ou costas da regeneración da praia de Santa Cristina. Entón, o marisco necesita o seu tempo, no seu espacio, e con calmiña, ir medrando, nacendo, medrando, e non que te molesten. Se lle van metendo areas encima,
pois matan o marisco, se ten que buscar a vida noutro lado para hacer o mismo, pois que pasa, non acaba pisando e non se reproduce. Vamos, o sea, da Para parte mí ese é o problema do marisco, non? desa parte, Despois, sí, vamos tratando outras cosas. Toñete, sí, perdona. Por terminar esta pregunta, porque se tampouco temos, en termos numéricos, en termos de estima, de arranque moi clara, cal va ser a recuperación, non? Canto máis kilos de meixa, canto máis por hectárea da ría, eso non coñecemos. Igualmente difícil é saber como van a quedar as poboacións de aves, que ao fin e ao cabo son depredadores tropicais que están arriba de todo na pirámide, están comendo, son os últimos, digamos, que todos uns os outros, son as aves. Entón, decía antes Damián, unha cosa que eu dixera, hai uns anos que hai unhas 45 especies acuáticas habituais na ría, pois depende de que especies temos a falar. Non é o que poda pasar coas garzas, o que poda pasar cos pilros, o que poda pasar cos mazaritos, o que poda pasar cos parrulos, non sabemos. Non sabemos que vai pasar mesmo coa subida do nivel do mar, derivada do quentamento do planeta, non? Porque de repente temos unha ría que antes sacamos o tema de que está toda rodeada por muros, no que non hai unhas beiras adecuadas para que se estenda a auga, e de repente sobrevivimos todos. Adentro de 5 anos, mira, que nos debe. Pois, como vai estar a nivel de agua da ría? E cantidad de outros elementos que se van a conxugar aí. En termos de aves, do mesmo xeito que de repente apareceron un montón impresionante de especies pois nos últimos 30 anos, que va a pasar nos próximos 30? Pois asistiremos a un experimento. A ver que pasa con cada unha delas. Desde o punto de vista científico, é unha mágoa que non haxa un seguimento do que está a pasar estes últimos anos e que se coñeza por de que se alimenta a cada unha das especies que hai ali e que non se coñeza derivado destes cambios o que pasa coas mesmas especies ao longo dos próximos anos, porque podería ser moi útil para proxectos semellantes que se pretendan emprender no futuro, tanto aquí en Galicia como en outras zonas do planeta. Eu penso, despois de escoitarvos, que compartimos moitas dúbidas do que vai a pasar, e que quizás a palabra esta, me xurdiu agora, experimento, unha das que poden explicar o proceso ao que asistiremos. A mí, dende logo, dá moito medo, por exemplo, que contabas agora, Teresa, de que quen se comprometeu convosco a retirar só unha capa pequena, acabou retirando unha barbaridade. Sí, claro, eso foi dirección de costas. A ver, que non sei se foi culpa dele, se culpa do Concello, se da raga. Quero dicir, Costas garantizounos que solamente se iba a quitar aquelo, naquela baixada, naquela e aquelo. E despois puxeron as ragas e contestabas, bueno, fixeron o que fixeron. A ver, eu entendo que neste caso, porque, bueno, é distinto de cando foi a Santa Cristina, que en este caso que hai máis colectivos implicados e todo, e que, bueno, porque aquela éramos só as mariscadoras, éramos nós contra a Rolia. Entón, agora hai moitos máis e supoño que se controlará un poquinho máis eso, pero senón tamén se corre o risco de que a ría de Burgo acabe como a ría de Betanzos. Por rematar, sin moi rápido, eu queria decir que se hai 30 anos, se hai 50 anos, as aves non pintaban absolutamente nada a hora de tomar decisións, agora hai legislación moi importante a nivel de directiva europea relacionada coa conservación das aves, pero aínda máis importante que iso é que a cidadanía, a sociedade de repente prestalle moita máis atención ás aves como vehículo para coñecer o funcionamento dos ecosistemas para non cometer todos estes errores que estamos a falar aquí, pois para que xente como Alba, que é a cadora creativa, veu Martín Pescador, de repente estemos traballando en biotecnoloxía, bueno, pois é infinitamente máis importante do que parece e de outras cousas para favorecer formas de ocio vencelladas aos medios naturais de descansar a cabeza de tanto ruido ambiental como hai de outras cousas, ir a pasear por lugares como a Ría do Burgo, disfrutando das aves, e que é un valor novo que hai que ter en conta, que hai que proteger ao nivel de todo o resto de valores naturais da ría. É un valor cultural que é enorme, e como decía eu ao principio, que noutras grandes
cidades grandes e pequenas, cidades do mundo, están a construir, a fabricar artificialmente para os seus ciudadanos por motivos incluso de saúde mental pública. Hai que ter lugares ricos en biodiversidade para pasear, para que che dé aire, para que haxa moitas especies e que cando xa seas pequeno o maior, ou persoa en idade laboral, todos necesitamos ese tipo de lugares para disfrutar e para ter outro tipo de sensacións diferentes das agrícolas. Isto que ti apuntaches, Xandro comentaba que a cidadanía, por lo menos de Culleredo, penso que a maior parte dos concellos da zona utilizan a Ría do Burgo como lugar de lecer. Entonces, a ti ahora, digoche, que futuro pensas que ten a Ría do Burgo nese sentido? Terá futuro como zona de lecer ou seguirá tendo tamén problemas nese aspecto? A ver, é que, bueno, co tema do dragado, sí, porque eu creo que agora estamos todos de acordo en que é necesario unha dragaxe. E é necesario porque, primeiro, porque é unha zona productiva, porque están falando aquí dúas persoas que viven da ría, e despois porque é unha zona natural e ten que manterse natural. E eu creo que as dúas cousas están vencelladas. Sin que fora unha zona onde se criaran mariscos, non habería, se non fora unha zona onde se criaran mariscos, non habería esa diversidade, non? Que está aparellada a eso. Entón, eu creo que o tema do dragado non interpretou, o quen diseñou esa obra non interpretou así a ría, non? E queren facer un canal para que se poida navegar, que é moi necesario tamén, pero o que estamos falando un pouco aquí, realmente se tuveron en conta o que é unha zona onde se está a producir mariscos, porque si esa é a idea que fixo, se equivocou, porque están, bueno, no proxecto de dragado hai unhas zonas que se rechean, que se continúa aumentando, o sea, coméndolle espazo á ría, e entón non é compatible coa cría de moluscos, é algo que son incompatibles. Entón, o futuro, pois eu creo que a cuestión está en como se faga, cal vai a ser o método de extracción dos fangos. Porque eu creo que, dependendo do método que se utilice, vai haber unha resuspensión ou non, e vai haber un problema de contaminación ou non. No futuro, con este proxecto, ten futuro a Ría do Burgo? Home, eu creo que un pouco de alivio vai a dar, pero non é unha solución definitiva, porque non se tuvo unha concepción máis global do que é a Ría do Burgo, creo. Alba, unha pregunta. Bueno, non sei se antes, creo que un momento expresaste esas túas dúbidas acerca da inocuidade dunha eventual dragaxe. Crees que se houbera algún tipo de contaminación na cuna de auga, eso se podería solventar de alguma maneira con acción directa sobre o medio? Se podría paliar esa contaminación, facer algún tipo de actuación incluso química para intentar neutralizar eso? Sabe, ocurre che algo? É que a esa escala... A esa escala é imposible. Claro, é que o problema tamén é esa escala, o volumen de agua, o volumen de lodo que temos nun espacio tan aberto. A verdade é que, a ver, hai unha certa capacidade de amortiguación da microbiota, por exemplo, non? Que haberá bacterias que teñan capacidade de mitigar un pouquinho esa contaminación potencial que se libera, pero, claro, non penso que a esa magnitude. Non crees que... Ata onde chega o meu coñecemento non vexo como facer. Entonces... Sí que é verdade, perdona, que agora estaba pensando que hai algún material que é biosorbente, que se probou en pequenos casos, por exemplo, restos de algas, de macroalga, que sí que teñen capacidade de acumular metais, por exemplo, e outra cousa, que non sei se se podería facer algo así, filtrando de alguma maneira nun punto onde se concentre, pero, bueno, penso que, como decía tamén Antonio, entramos nun momento de macroexperimento que non sabemos moi ben que va a pasar. Sabemos o que pasa co peixe que comemos da fosa atlántica? Porque debe ser máis ou menos o mismo. Mira, solamente unha cousa, e que tamén vendo os tempos que manexamos, temos unha cousa que é unha pregunta online que quedaba aí pendente, que a ver se pode servir de colofón dando igual a última quenda de intervencións grazas a esta pregunta.
Tono Chou, coñeces algunha información sobre o estado de recuperación actual da contaminación dos recheos do entorno da Cros? Os terrenos da Cros efectivamente están identificados como contaminados. Non sei se tens algunha información sobre iso, sobre a contaminación dos terrenos da Cros ou hache algo? Eu recordo un comentario cando empezaron a organizar aquela zona de Alberto Madrid que decía non entendo como permiten construir solos que teñen un índice de contaminación tan alto. Na zona da Cros, Na zona da esta Cros, está normalizada que os supermercados e de comercial. Ali é que non se fixe nada para retirar contaminantes, ni se levaron a un punto de tratamento. Non sei se son estiados ou hache algo, eso da... Ata onde eu sei que non se fixo absolutamente nada. Pero eu quero añadir que ainda foi peor, non é non facer nada, é que se fixeron edificios que hai que dotalos de auga, de electricidade, pero tamén de saneamento. O saneamento non se fixo, foi poñer unha tubería para arriba. É que iso é un delito. Pero non só son as vivendas a lavadora ou lavar con sabón as mans. Son talleres mecánicos, son empresas que hai ali, son gasolineiras. É que é iso? O terreno contaminado. Pero que máis dá? Cantas vivendas se fixeron desde Cambre hasta Culleredo, na Cía da Mato, por aí que non había unha puta casa, edificios tremendísimos, tubería e parría. Bueno, de feito... A mí me dá risa cando se fala de outras cousas, todas as cousas. Tiñan, As ao principio, cando eso, tiñan problemas ca contaminación. Canto medrou aí a Culleredo, canto medrou Cambre, canto medrou Oleiros, todo ao redor da ría. Se duplicou, triplicou a población, Pois tubería para ría, joder. Como se poden aprobar plans urbanísticos cando hai leis que falan do saneamento? Joder, fai un edificio non lle des electricidade, non lle des auga. A ver, parte do paseo marítimo está en donde está o carburador. Claro. Está feito aí en riba. Eu entendo que se fale das augas. Aí non se ningún tipo de cousas. De estudo non hai... De tratamento. Ni de tratamento. Perdón, se son demasiado crítico, pero... No, é que isto xa penso que un colofón que se pode poñer xa para as intervencións tamén por tema de horario, é que estamos falando de moitísimos problemas localizados ou non tan localizados, estamos falando da contaminación dos chans da Cros, macrourbanización, estamos falando do saneamento, estamos falando xa tamén dun tema que comentabas en París, dun tema xa estrutural, macroestrutural, de como drena todo o río Mero, todos eses limos de como se van se E positando. despois falamos do aproveitamento que fan os políticos a través das reivindicacións dos mariscadores como tema da supervivencia propia da vida e das súas familias, aproveitando a coyuntura e desviando os presupostos para ter o saneamento para facer os paseos marítimos, que sei o que fan. Se fala do saneamento da ría é unha mentira. O que se fixeron son paseos marítimos e canalizacións dos residuos a estacións de bombeiros para concentralas todas nun punto que xa queda obsoleto. Pero nunca se implicaron ni fixeron absolutamente nada por os mariscadores, nin por os marisqueos. Non, nada, ao contrario. Se desentenderon e nos criminalizaban. Os manifestarnos nos criminalizaban. Cando se creou un movimento a través da reivindicación da Ría do Burgo que outros colectivos os están tomando ahora porque se moitas empresas están indo ao garante. E nos fomos un pouco así pioneiros nese sistema, pero pola nosa supervivencia, sabíamos a degradación que había o que reivindicábamos o noso sistema de vida que se iba ao garante. Claro, nós non pensamos nos pasearos, nem pensamos noutras cousas, nin nas algas que están debaixo, non? E, por exemplo, os pasearos nas lanchas, pois podían traballar, a mí me cagaban a lancha cando despois de tal, porque iban a comer os residuos que estaba aí. Chegaba o día seguinte e tiña a lancha toda cagada, non? Sirva este foro, por lo menos, para poñer isto sobre a mesa, para falar, porque isto é importante, que estamos falando sobre a Ría do Burgo. A vida humana é importante, non? A ocasión, desde logo, perdona, sí. No, digo, a Ría do Burgo, dixeno antes, vou dicir, non é só a riqueza económica dos traballadores, e das aves, e do entorno, e do lecer da xente, pero que a Ría do Burgo pode dar máis, porque temos estado traballando en colexios da zona de Culleredo, do Burgo, e vir cos nenos, pedirnos e tal, e vir xente, virar un grupo de xente e todo, e é un mundo que atrae, que chama, que lle gusta a xente, e é descoñecido. Entonces, na Ría do Burgo podes fazer roteiros culturales, podes subir unha barca e levar xente e explicar, enseñarte as aves, enseñarte
as marismas, o sea, que é unha riqueza amplia, non só Estou me lembrando un ano, había tanto marisco que cada mariscador donamos a mesa babosa para a cociña económica. O día seguinte saliu Paco Vázquez a perola das ameixas na cociña económica como se donara o concello. E a donáramos nos gratuitas e non nos queramos non sei cantos kilos, 200, 300 kilos xuntáramos. Me acabo de lembrar, de coña, hasta nos utilizaban, nos daba igual. A ver, nos vivíamos ben ali, A ver, bueno, vivíamos ben. Mira, o que pasa que non quería decir eso, vivimos como carallo, así, falando mal de plata, porque non temos lonxa, non temos nada, vivimos a intemperie. Bueno, había precariedade. Subimos moitos anos, debaixo da ponte pasaxe, a intemperie, sin nada, porque se te pos ahora, aí te cambias aí no medio da rúa, molladas, te pos a cola para peleirar o marisco, quitar o pequeno grande, enchoupada de auga e salirte, 2 ou 3 horas, e te marchas así mollada para a casa. Non tuvemos nada, pero ao mesmo tempo, o que decía antes, éramos felices, o sea, era un traballo gratificante. Despois de pasar esas calamidades e todo, hoxe temos ali un cuchitril, pouco máis, entra o vento por un lado, escapa por outro, así. Non, é así, de verdade, hai que tomarlo con cachondeo porque é triste, pero é así. Pero é o noso traballo. Teño que agradecer, de verdade, a túa aportación, a parte desta vivencia que tes, a parte tan rica en relación co Río do Burgo, todo o tema marisqueo, pero non solamente a ti, tamén a Toñete por ter aportado estas pinceladas sobre as aves da ría, sobre, digamos, esta parte, digamos, da riqueza natural que se desdeñou moitas veces na planificación da propia ría, que agora mesmo parece que, por lo menos por lei, se ten que poñer de manifesto. Tamén agradecer a Alba, por suposto, os seus apuntes sobre a contaminación, que agradezo moitísimo, a Xandra a súa visión de a pé, tamén do día a día de traballar na ría, como guardapescas, non como guardacostas. E a Carlos tamén xa digo, como unha auténtica enciclopedia andante, como de vivencias, por lo menos de vivencias en canto ao naturalismo, pois a visión acertada. E, por suposto, tamén as vosas intervencións que enriqueceron moito o debate, que o que fai, por lo menos, eu que teño como conclusión, que a ría do Burgo é un tema extremadamente complexo, ten demasiadas derivadas, daría para, cada un destes problemas daría para unha mesa como esta, porque xa somente para falar do tema da estructura da ría xa daría para un debate, do tema da contaminación difusa para outro, das solos contaminados, do marisqueo, de temas de como recuperar os marisqueos daría para outro, pero digamos que a intención do Grupo Naturalista Hábitat, da man do Colectivo As Pedras Galladas e a Sociedade Galega de Historia Natural, era poñer sobre a mesa vivencias, opinións, para que o debate siga vivo. É interesante que se fale da ría do Burgo, para que entre todos a ver se logramos que o futuro sexa un poquinho máis de luz. Porque hai tebras, hai tineblas, hai dúbidas, moitas dúbidas, e a ver se estas se van solventando pouco a pouco. Non sei se Andrés quere intervir así de últimas. El colofón tuyo ha sido magnífico. Nada, yo, y sin ánimo de repetirme, Antonio, Teresa, Alba, Xandro, Carlos y Damián, gracias, muchísimas gracias por estar aquí. La verdad es que ha sido un placer este paseo por la historia de la ría del Burgo, de las diferentes parcelas de realidad que vivís. Gracias a todos los que estáis aquí, gracias a me comentaban mis compañeros, a las 170 personas aproximadamente que nos han estado escuchando. 200 ya, subiendo, a ver, 201. Así que nada, gracias a los que estáis desde casa, gracias a los que estáis detrás de la cámara también, gracias, echando la mano ahí, un placer, nos vemos en la siguiente y nada, salud y naturaleza para todos. En medio mar. En medio mar. Bueno.